canto o idioma galego, nere escuncha de Idioma meu, humilde, nidio, popular, labrego, suburbial e mariñeiro, que faz avergoñar o burgués, o señorito e o tendeiro. Leva sangue do povo e raigañas escuras que anuncian un día novo sin maguas nin tristuras idioma proscrito, asoballado, soterrado, refugado, negado, como a, como a pobreza e o delito. Fala do emigrante e do maldito. Soio resoias resollas nos lares das xentes populares. Ti tens que resurdir puro, poderoso, enteiro, para erguernos o futuro de povo absoluto e verdadeiro. Viva Galicia, ceibe!